Houve un tempo en que chegou a lectura á miña vida, a unha vida, infancia, unha adolescencia, que vivira de costas precisamente a esa lectura. Eran tempos de miseria. Chegou a poesía, lín moita poesía, e comecei a entender que había xente que tiña moito que dicir, que dicían cousas que eu aceptaba, que dicía cousas coas que eu me sentía absolutamente identificado, que escoitaba cousas que dicían homes e mulleres co seu compromiso, con esas palabras ás veces xordas, ás veces duras, que eu necesitaba tamén dicir neses tempos de miseria. E a verdade é que unha vez que así foi e que entrei na lectura, decateime de que eu tamén quería expresar esas mesmas palabras ou expresar eses mesmos sentimentos, as miñas inquedanzas. E que mellor que poñelo en palabras, que poñelo por escrito. Non era doado para min, pero rompín un pouco todo aquilo que realmente me estaba afogando. E así empecé a escribir, así empecé a coñecer mellor o mundo e coñecerme mellor a min. Creo que foi unha das cousas máis importantes pola que eu son un creador, porque escribindo e lendo cheguei á conclusión de que me estaba coñecendo moitísimo. Escribir para nenos, que é para min a faceta máis importante neste momento. Pois por unha razón, eu non quería que os nenos vivisen de costas a unha realidade que eu vivira sen poesía, sen literatura viva. E non había textos, Manuel María era o meu único e gran referente. Un día, dei a volta, púxenme de costas a eles, escribín nunha pizarra un poema que me foi saindo. Para miña sorpresa, os nenos gozaron con el. Para miña sorpresa, cantamos, lemos, debuxamos, recitamos e foi unha festa poética. Dende aquel momento comecei a pensar que nunca deixaría de escribir xamais para os nenos. Sigo facendo e sigo poñendo o meu grande area para que os nenos algún día sexan uns bons lectores de poesía.